E hoxe no tempo da entrevista falaremos en clave musical. O noso convidado é o autor dun libro que é todo un traballo de arqueoloxía musical, un axuste de contas coa historia da música pop e rock en Galicia. Titúlase 50 anos de pop, rock e malditismo na música galega e viu a luz recentemente da manda editorial Toxos Outos deste gran melómano, tamén profesor de química, administrador dun sitio de internet denominado lafonoteca.net, que nos acompaña hoxe en directo novos días. Fernando Fernández Rego, moi bos días. Bos días. A idea xorde dese mesmo sitio da internet, de lafonoteca.net, onde xa tes acumulados un cento de reseñas de discografía española, pero por que acumular esas, ou publicar esas discografías de 72 grupos da música pop e rock e esa recopilación? Sí, non só que facemos son reseñas a nivel nacional, non? Pero quixen reivindicar os grupos galegos dende esa plataforma. Empecé a acumular biografías e discografías comentadas, como dís, de grupos galegos, e cando levaba en torno a 40, 50, pois foi cando empecé a darlle forma de libro, e Toxos Outos apostou por editalo con doble CD, non? O libro do que falamos é este, no, que antes non tiña enriba da mesa e que agora temos este 50 anos de pop rock e malditismo na música galega, pero por que malditismo? Pois malditismo porque creo que a música galega ao longo da historia foi bastante maldita, non? Os seus persoeiros. Eu o que buscaba era pois rescatar do esquecemento a todos eses grupos, non? Moitos deles que teñen as súas discografías totalmente descatalogadas, e quería aproveitar pois ter a plataforma dun libro para poder escribir sobre eles, non? Poder rescatar a grupos como os Tamara, como Andrés do Barro, e grupos máis esquecidos, non? Como Metro, como Los Contentos, Los Esquizos, pois que xa digo que teñen as discografías totalmente descatalogadas e que é moi difícil acceder aos seus discos hoxendía, non? Aquí podemos atopar, pois, de xito cronolóxico, todas esas discografías desas 72 bandas que recolles, engades unha ficha técnica de cada un deles, a portada dos discos e unha valoración deses traballos. Supoño que foi un traballo titánico conseguir todo ese material, porque están as portadas de todos os discos, e tamén inclúe o libro ese dobre CD con moitos deses temas. Foi un traballo complicado? Sí, foron varios anos de traballo, sobre todo moita documentación, e moita xente que axudou, non? Xente como Xavier Baliño, como Xosé Manuel Pereiro, xente que achegou discos, achegou portadas, porque xa digo, moitas cubetas de segunda man, moito intercambio incluso de discos, porque era moi complicado acceder a moitas grabacións destas, non? Hai moitos grupos que, xa digo, editaron mellor 300, 400 discos nos anos 70, e a única maneira moitas veces era ripealos directamente dentro do vinilo, non? En ese sentido, pois foi moito, como dís, arqueoloxía, e sobre todo traballo de campo, buscando moitas veces en tanto internet como notas de prensa, intentar buscar información para poder facer as biografías, non? Porque para poder escribir un libro había que pues desenrolar mínimamente as biografías, non? Intentei meter moitas anécdotas, sobre todo de primeira man dos grupos, non? Falando desas anécdotas que se incluen moitas e que moitas, polo menos, lendo, non o libro enteiro, pero lendo boa parte, descubres cousas moi curiosas. Que é o que che chamou así especialmente a atención? Un grupo dos grupos que máis dan de sí son os Tamara, non? Porque eles estaban tocando, entraran na xira do Magreb de concertos, se tocaron durante a Guerra de Independencia de Arxelia, pois situacións como dormir debaixo das camas porque entraban balas polas ventás, ou situacións como que un dos cantantes se fugue en plena xira francesa, foi cando entrou Pucho porque tiveron que chamalo para poder levar a cabo a xira. Hai moitísimas anécdotas de moitos grupos, non? Eu creo que o aspecto que a mí, polo menos, o que máis me interesa, non? Máis que citar unha serie de numeracións acerca da biografía, pois poder falar contra anécdotas e que, sobre todo, o lector, pois que lle sorprendan determinados aspectos. Como di Xavier Baliño no prólogo do libro, non están todos os que son, pero sí son todos os que están. Evidentemente, esas 72 bandas resumen eses 50 anos de música pop e rock en Galicia, pero non son todos. Quedaron moitos no tinteiro. Sí, eu manexaba unha lista, xa digo, en torno a 200 grupos, non? É dicir, é un libro infinito no sentido de que eu creo que podíamos estar ampliando constantemente, porque son moitas as formacións, ainda que pareza que non hubo moitas formacións ao longo destes 50 anos en Galicia, e pode haber computadas en torno a 300 formacións. Entón, eu decidí meter as que considero as 72 máis importantes, non? Entre importancia de éxito e, sobre todo, importancia tamén de esquecemento, grupos con calidade que quedaron no esquecemento por determinadas vicisitudes, non? De todos os xeitos, de todas esas que quedan no tinteiro, vai haber unha segunda edición, é dicir, unha ampliación do libro, xa está traballando nela. Esperemos que sí, por ahora vai moi ben as vendas, van xa máis da metade da primeira edición vendida, e pois eu teño xa en torno a 20-30 grupos máis que esperemos que se vai todo ben, pois ampliala nunha segunda edición.
Ademais de todas esas fichas técnicas, de todas esas portadas, tamén faz unha valoración de cada un dos discos, de toda a discografía dos grupos que engades. E chama a atención que eres un pouco rácano cos sobresaíntes. Cinco estrelas, ocho merecen dous discos de todos eses. Sí, a valoración é subjetiva, non? Eu fixen sobre todo pues, para a xente que non coñece un grupo pues, que poida, sobre todo, pues, ter unha guía de cales son os discos máis interesantes, non? Baixo o meu punto de vista, claro, evidentemente. Pero como dixi, hai dous discos que son o Andrés do Barro e o de Golpes Bajos, o primeiro, pero eu creo que, claro, un cinco estrelas son de un 10, non? E os 10 escasean xeralmente, non hai moitos oitos, moitos noves, pero poucos 10. Tamén hai moitos esquecidos, se recuperan aquí moitos deles, por exemplo, a mí se me ocorre o de NHU ou Los Cafres, que son o mellor aos que non se lles deu unha atención especial e que o seu papel foi moi importante na súa época, no seu momento. Sí, sobre todo, pues, por exemplo, como falas de Los Cafres, eu me levo moi ben con Antonio Ambles, o cantante. É unha pena que ese disco, pues, por exemplo, pues, este descatalogado, ¿no? Canción de Soy unha Alemaña, o NHU, que foi o primeiro disco de rock progresivo en galego, que tamén pues, son discos que quedaron totalmente no esquecemento. É unha mágoa, eu considero pues, que é necesario pues, ir reivindicando, ¿no? Xerando novos referentes e novos iconos dentro da cultura musical galega, ¿no? Que non queden no olvido. A marxe desa época dos 60, que foi importante e fundamental, Los Tamara, Andrés do Barro, outro dos puntos importantes e dos momentos importantes para a música pop e rock foi esa movida viguesa nos anos 80, que tamén hai incluídos moitos desas bandas neste libro. Pensas que foi a época gloriosa, a época do ouro do pop e rock en Galicia, ou estamos agora vivindo outra... Porque dicían que a movida viguesa xurdiu nunha época de crise, a reconstrucción naval, un desencanto coa política do momento, e agora mellor estamos vivindo unha época semellante de crise, de moito paro. Sí, eu creo que foi un dos momentos máis importantes, sobre todo a nivel de repercusión nacional. Foron grupos como Siniestro Total, como Aerolíneas, que tiveron vendas moi grandes a nivel nacional, non? Tamén foi un importante momento Bravú, ainda que foi máis local, máis regional, non? Pero foi un momento tamén de creatividade moi importante, de vendas a nivel de Galicia, pero importante. Agora vimos unha época, como dís, do do it yourself, non? É dicir, unha época de crisis, casi non hai moi pouca industria, e os grupos graban na casa e distribúen os seus discos, non? Eso que está favorecendo é que haya importante movimento a nivel en Galicia, grupos como Triángulo Amor Bizarro, como Frances, como Iglú, e sobre todo pois moitas discográficas pequenas que van tendo a súa repercusión a nivel nacional, non? Nese sentido é moi importante, eu creo que estamos nun bo momento, nun momento mellor sen grandes referentes a nivel nacional, digamos, multitudinarios a nivel de vendas, pero sí con unha escena independente moi interesante, moi importante. Pero quizás agora o mérito da movida dos 80 era que tiñan menos medios e viñan dunha época da dictadura e que o mellor aquilo tivo máis mérito que agora, que sí que teñen máis salas onde tocar ou máis medios para poder gravar. Sí, agora hai máis infraestructura, como dís, non? Hai circuitos en Galicia xa de salas, moitos festivais. Antes, evidentemente, pues, Siniestro Total grabou os discos en Rodrigo, discos radioactivos organizados nun piso de Madrid como puideron, grabacións ínfimas en moitos casos. Hoxe en día, evidentemente, a nivel técnico hai moitas máis facilidades, ¿no? Pero tamén o problema que hai é que con todas as facilidades tamén hai moitísimos grupos en cada localidade de Galicia, ¿no? Eso que falle, que moitas veces despuntar é máis complicado, ¿no? Sobre todo porque hai un exceso de grupos moitas veces e un exceso de información, unha saturación moitas veces de formación, ¿no? O que sí, tes claro, é que nesa segunda edición, segundo libro que publicarás, seguirás te centrando no pop e o rock. Non vas a incluir outras modalidades como folk ou como a canción de autor? Non, eu considerei que a nivel de folk xa hai bibliografía interesante en Galicia. Sin embargo, eu considero que había un vacío importante a nivel de pop rock. Había moi pouca bibliografía publicada. Estaba o libro de Xavier Baliño, de Rob Bravú, A paixón que quema o peito, o de Alberto Casal, o seu compañero Xabarín, o de Rock Angrelos, pero non eran movimentos, sobre todo, cubrindo os 90. Non había ningún espectro, digamos, global, non de estes 50 anos. Eu espero que se xa aporta para que empezas a ir bibliografía, incluso relatos ou independente de cada un dos grupos, pero que empezas a ir bibliografía porque era un vacío interesante. Eu me centro no pop rock e o que vou seguir cubrindo, porque considero que é o valeiro máis importante que temos a nivel bibliográfico. Falábamos antes de anécdotas, de todo ese traballo que tiveches para conseguir todo o material para facer o libro, pero
ti te contas cunha banda importante que eres un dos coleccionistas de vinilo máis acérrimos que hai. De que tamaño é a túa colección e que ata onde chega a túa afección? Sí, eu teño vinilos unha paixón de sempre, non? Sigo comprando, teño en torno a 500 vinilos na casa, máis ou menos. Teño moitos máis CDs, porque o mellor pues, tamén te mandan máis CDs de promoción e todo isto, vas mercando, non? Teño en torno a 2000 CDs, máis ou menos. Eu, sobre todo, son coleccionista de música. Todo iso favoreceu, pues, moitas veces, pues, ter na casa esas grabacións e facilitar moitas veces, pues, facer estas reseñas que facemos tamén na lafonoteca.net e que vamos ampliando. ¿No? E hai algún que teñas aí que iras conseguir e xa está sendo especialmente complicado ou que sexa o teu objetivo? Home, hai vinilos moi caros, non? Por exemplo, o que falábamos antes de NHU pode valer en torno a 600 euros ese vinilo, non? Eu teño algunhas xoias, non, destes discos, teño Los Contentos, Los Esquizos, teño de Radio Océano, pero hai discos que son moi complexos, moi complicados, non? Moitas veces accede a eles, ao maior moitas veces por trueque puro e duro, non, con outros que tes, porque para pagar esas barbaridades pois é un pouco excesivo, considero. Non? A marxe, pois, deste libro que acabas de publicar, tamén che gusta escribir, publicaxe xa a túa primeira novela titulada Desorden. Algúnha outra no tinteiro? Sí, teño pues, unha colección de relatos que espero sacar o vindeiro ano tamén e sigo escribiendo ficción. Eu, sobre todo este foi un paréntese na miña labor de ficción. Eu escribí esta primeira novela e sigo escribindo sobre todo tanto relatos como novela, pero en ficción. Isto foi, pues, xa digo, recopilar esa labor sobre todo periodística que tiña, sobre todo pola fonoteca, ¿no? lafonoteca.net, que tiña todo isto e dixen, pues, vamos a facer este libro con todo isto. ¿No? Pois, Fernando Fernández Rego, grazas por deixarnos este manual de consulta, porque ti dices que deixas moi claro que non queres facer unha enciclopedia da música pop e rock en Galicia, sino simplemente un manual de consulta. Grazas por deixarnos isto e por seguir traballando na recuperación de toda esa música esquecida en Galicia. Pues grazas por acompañarnos hoxe novos días. Pois queda apenas minuto e medio para chegar ás 10 da mañá e neste punto repasamos algunhas das normas máis destacadas deste xoves 5 de agosto.